Viviana puxera o despertador 3 horas antes. Avisáranlle con pouca antelación e iso poñíaa nerviosa. O alcalde decidira delegar nela a última hora. A reunión na fábrica non ía ser pública e se non había prensa non compensaba madrugar. A ela dixéranlle que era unha reunión técnica, aínda que sabía de sobra que era unha reunión sin importancia, senón non a mandarían a ela. E aínda así preocupáballe. A cara poñía a ela, e se metía a pata ia levar a bronca do mesmo xeito que se fose unha xuntanza na cumbre. Presentárase a unha praza segura sen moito ánimo. Prevía que un traballo aburrido que lle proporcionase un soldo estable de por vida a ia converter nunha daquelas mulleres grises e amargadas que vivían á sombra de homes máis grises e amargados con poucas ganas de soltar a galiña. Pero fixo un trato consigo mesma. Non cambiar. Seguiu vestindo, maquillándose, peiteándose e comportándose como sempre. No traballo non estaba ben visto, pero tampouco lle deron demasiada importancia. Para o que facía, tanto tiña. Facía estudios sobre a cidade, como mellorar as comunicacións, como mellorar a participación cidadá, como mellorar os servicios públicos, como mellorar a sanidade. Facíaos, asinábaos e presentábaos trimestralmente para o seu análise e posterior aprobación. Aprobábanllos todos, pero analizar non os analizaban, nin en conta os tiñan. Igual se os lesen, faríano, pero tampouco era cuestión de profundizar tanto. Facía estudios porque estudiara para iso. Era, dentro do que andaba por ali, do máis preparado, desde o punto de vista formativo. Para o que non estaba preparada era para a política, non. Intentouno ao principio. O seu pai animaba a ir a reunións, a poñer as pegatinas na solapa das súas impecables chaquetas de temporada, a falar con quen tiña que falar. Pero a ela non lle gustaba aquela xente. El lembraba a súa promesa. Co tempo non lle fixo falta inventar excusas. Deixaron de preguntarlle. Para eles a realidade era un descanso. Evitáballes atopar tamén excusas para non metela nas listas, nin recomendala para os altos postos. Eses nos que ni sequera había que intentar aparentar que se traballaba. Deixara a roupa preparada a noite anterior. Era un costume que collera de pequena, daquela para dormir uns minutos máis, agora para ter as cousas controladas. Elixira un conxunto adusto. Algún tiña. Non eran dos que máis lle gustaban, pero marcábaos nas rebaixas por se xurdía a ocasión. Os zapatos non. Violaba completa e absolutamente todos e cada un dos seus principios. Negábase a ter no seu zapateiro o máis mínimo ápice de aburrimento. Non e nunca. Seleccionara uns divinos, caros por suposto, con moito estilo e sobre todo cómodos, e que combinaban a perfección co conxunto. Almorzou como sempre, tratando de darlle normalidade á xornada. Non era a súa primeira reunión, tampouco a primeira vez que se poñía nerviosa por ir a unha. Sabía que non ía pasar nada. Todo o máis, ler unhas palabras que preparara con coidado por se as plegarias non facían efecto e ao final daba tempo á rolda de discursos. Casara había un par de anos. Divorciárase había 1 ano e medio. Non durou moito, aínda que a ela lle parecese unha eternidade. Dixo que sí porque pensou que lle dicía a unha vida maravillosa chea de amor, fantasía e flores frescas. Dixo, xa, porque se fartou dos partidos de fútbol que deixaban restos graxentos na delicada tapicería do sofá de deseño, de roupa noxenta tirada en calquera sitio e, sobre todo, dos sogros consentidores que rescataban o fillo cada vez que tiña que facer as tarefas do fogar. Doulles un desgusto, e levou as culpas, un tempo. Despois o ex colliu a outra e esquecéronse dela. Decidiu que nunca máis, o de casar, non o dos homes. O coche oficial agardaba a puntual diante da casa. Dentro ían 2 mandamais de pouca monta e unha secretaria. Repasando a escenografía quedaron en que falase ela, que o tiña máis preparado e sabía mellor de que ía toda aquela gaita do suministro enerxético. Eles ían para asinar o acordo en nome do alcalde e para que os do goberno non tomasen a mal que o alcalde os deixase plantados por unha reunión moi importante que resultou un partido de golf. Sentada á mesa tranquilizouse. Mirou a cara de aqueles hipócritas sentados detrás dunha cartulina co seu nome subliñado polo cargo que ocupaban. Fixouse en Vigo, e non ía. Era o único potable que había, pero non soubo como se chamaba. Dixeran os nomes ao comezo, entre o barullo das cadeiras asentándose.
Nin el, nin a secretaria do concello, nin ela tiñan cartulina con nome. Que interesante, pensou mentres trataba de controlar o pé que se lle movía polos nervios.